señor Núñez por la mañana de que aquí se cumplían las leyes, pues como diría Valle Inclán, las muestras que aquí nos traen son bien chingadas. Cumplimiento de la ley, fala o señor Feijó, pues vamos a hacer un repaso de cumplimiento de la ley o respecto a la declaración de impacto ambiental e la aplicación do proxecto industrial estratégico. Empezando por este, un proxecto industrial estratégico ten que cumplir tres criterios. Este non cumple ningún. Ten que cumplir o criterio de ter unha financiación determinada. Ter máis de 200 postos de traballo, crear máis de 250 postos de traballo e sentar as bases para a diversificación económica do noso país. Pois non cumple ningún dos tres criterios. Porque as inversións que vai facer, en caso de que se faga a mineira canadiana, son únicas exclusivamente para a utilización durante os 10 anos máximo que vai durar esa explotación no mellor dos casos. Non vai a quedar nada para a comarca na inversión de infraestructuras, máis ben o contrario. O tránsito de camións cargados de cianuro, de sosa, etc., vai a deteriorar as infraestructuras. Non vai a quedar un peso que mellore as infraestructuras da comarca. Postos de traballo na proposta di que son 271. Mentira. Mentira. Din que son 271 porque ten que cumplir o criterio de que se xa máis de 250. Pero se alguén se toma a molestia de ler a memoria do proxecto, se ve que, unha vez transcurridos os dous primeiros anos, o funcionamento normal da mina, os traballadores que ali estexan serán como máximo 100 traballadores e a maioría virán de fora e para aquí quedarán os postos de traballo non especializados, mal pagados e moi precarizados. Ese é o cumplimento da lei na que nos fala o señor Núñez. E pois a declaración de impacto ambiental, que decir, que vou a decir eu que non dixera xa o valedor do povo, non? O sea, non hai nin siquiera feita unha declaración de bens e dereitos afectados. Si se aproba este proxecto como industrial estratégico, estaríamos ante un escándalo. Porque iso vicia de nulidade totalmente o proxecto. O estudio arqueolóxico de patrimonio era do ano 2001 e ni siquiera se refería á mesma área a que se refere o proxecto extractivo, etc. O alcalde de Cabanas recollendo currículos no seu concello, 7.000 currículos, a xente que está moi desesperada por encontrar traballo e se lles obrigaba a firmar un escrito de apoio á mina. Un escándalo. Cartas extorsionando os veciños para que venderan os seus terreos a 1,2 euros metro cuadrado, porque senón despois iba a ser peor. Despois se volveu a intentar engañar aos veciños mandándolle unha carta ofrecéndoles a recompra dos terreos cando se acabe o proxecto ao mesmo precio, pero escondendo que esa recompra tamén era encasquetar aos veciños obriga das labores de mantemento no futuro. A empresa se desfai dos terreos, pero tamén se desfai da responsabilidade do mantemento. O sea, un cúmulo de despropósitos. A complicidade da Xunta de Galicia facendo publicidade deste proxecto, cando dixo o señor Núñez Feijóo que iba a crear 1.400 postos de traballo. Aquí xa non nos escandaliza nada. Pode mentir impunemente que aquí non nos escandaliza. De onde saen os 1.400 postos de traballo? E por último, que nos veñan aquí a falar de progreso. É dicir que nos oponemos a todo clase de progreso. Veñan aquí e den algún argumento. Este modelo é máis bello que centos de anos ten. É o típico modelo de enclave onde a periferia se extraen os recursos naturais e donde van as plusvalías e os centros donde controlan as cadeas de valor. Donde funcionou este modelo? En Guatemala, en Perú, en Chile, en donde funcionou? En Galicia. Non funcionou en ningún sitio, non veñan con supersticións, con vosa intención. Digan alguna razón, por que vai a funcionar, que vai a deixar. Digan algo en concreto, digan algún dato de creación de emprego. Que bases industriais vai a sentar este proxecto? Digan algo, non veñan aquí con supersticións do progreso. Que progreso? De que progreso nos falan? Isto non é progreso nin é nada, isto é a destrucción e a desesperación do Partido Popular, que non ten ningún proxecto de futuro para este país. Non ten, ten destrozado o rural, ten destrozado a gandería, ten destrozado a pesca, ten destrozado a industria. E ante esa desesperación, o único que queda é vender o ouro en 10 anos para despois que? Despois que vamos facer? Nada máis.